Hoxe foi a primeira feira no Concello de Cea durante o estado de alarma, con todo preparado, pero sen feirantes. A Xunta deu luz verde á celebración de mercados ao aire libre só para vender produtos agroalimentarios e cun estricto control das medidas de seguridade. En calqueira caso, a última decisión corresponde aos concellos, posto que a celebración destas feiras é competencia municipal. CEA decidiu autorizalo e, dende primeirísima hora desta mañá, ao redor de 50 persoas facían cola coa distancia recomendada, agardando a eses postos que non acabaron de chegar. En CEA, o mercadillo, e bueno, anunciamos lo que viña, pero bueno, sobre todo para os produtos que é o que está autorizado, agroalimentarios, pero a xente, o que digo, aquí a primeira hora da mañá, a xoito de media da mañá, había por unhas 40 ou 50 personas que estaban esperando cola, pero os feirantes non viñeron, non viñeron traer sobre todo estes produtos de tempada que se elaboran agora ou que se sementan e se cosechan, que é como é, son as cebolas, os pimientos, os tomates, o repolo, etc. etc. Entón non se pudo levar a cabo porque non viñeron os feirantes, non viñeron a parte importante que é o que trae o produto. Esperemos que para o próximo 22, que é de novo a Feira de Cea, pois xa podamos ter estes feirantes cos seus produtos correspondientes para que a xente poida comprar, e poden satisfacer as súas necesidades, pois é ir plantar as súas fincas particulares. Únicamente unha pulpeira foi a que puso o ambiente de feira esta mañá en CEA. A xente animouse bastante, a primeira hora sobre todo, que viñan a buscar legumbres para plantar, e había moita xente, incluso houve cola para legumbres. O que pasa é que parece ser que a xente non... bueno, todos os cuartos non viñaron. Entón, pois, para min, de momento, a xente foi non cargando, porque como viron que había feira, xa se animaban a comer. O alcalde de CEA, José Luis Valladares, incidiu na seguridade que ofrecen as rúas da súa vila. Dende o inicio do comezo da crise sanitaria, son moitas as accións que se levaron dende o Concello para evitar o contaxio e facilitar o confinamento. Campañas de información aos veciños, desinfeccións, reparto de mascarillas ou servizo de impresión aos estudantes. Eso desde o primeiro momento, xa desde o 28 de febreiro, tomamos unhas medidas esenciales informando a xente do que tiñan que fer, como se tiñan que comportar, as distancias, a higiene, sobre todo, distancia e higiene, que é o máis importante neste caso. Despois xa fomos, cada certo tempo fomos informando a xente das medidas que tomamos, ou repartimos mascarillas entre toda a xente, publicamos na página web do Concello que todos os estudiantes, todos que non tuveran medios para copiar as tareas que tiñan que facer a diario, pois que se dixeran ao Concello desde aquí, pois lle servimos todo eso. Estámoslo facendo e salvamos moito. A desinfección continua dos centros que chama máis atención, que son máis visitados pola xente, como é o Concello, o Centro de Salud, a Residencia de Terceira Edad, que, por certo, quero dicir, é felicitar, como non, aos seus empleados, porque fixeronlle a prova e todo saliu perfecto. Os empleados e, como non, tamén os residentes nesa residencia, porque cumpliron, según teño entendido, a rachatabla, as normas e directrices que os empleados lle marcaban. Entón, quero felicitarlos de verdade, de corazón, porque cuidar os nosos maiores é cuidarnos todos, porque os nosos maiores foron que construíron este país, estamos a él, así gracias a eles.